Non vos fiedes, me niñas, lere, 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 ay, de palabra de señores. De tu ventana la mía, hay una larga cadena. Muchas gracias de verdad por estar con nosco, decir que hay gente que va a ir llegando porque por motivos de trabajo y motivos de compromiso va a ir llegando poco a poco, pero que van a ir completando todos estos espacios que están libres. De verdad, para nos es un orgullo poder estar con vosco y compartir estos momentos tan especiales. Ahora no me voy a entretener mucho falando porque vamos a empezar la parte musical. Mientras, seguro que cuando empiece nos van a ir sirviendo algo para beber, también dentro de catering. Y después, una vez remate, empezaremos a cear y después sí que ya habrá esos pequeños discursos. Una vez rematen las actuaciones, van a estar pasando fotografías de esos 25 años. Y bueno, de verdad, espero no emocionarme mucho a lo largo del día de hoy, porque hay mucha gente muy especial para mí. O sea, de verdad me siento muy, muy bien acompañado. Y decidimos hacerlo aquí porque é o novo a nosa sede, o noso sitio.
y considerábamos que tiña que ser nun sitio onde respirara folclore, onde respirara a xente xoven, onde respirara a música popular, e creemos que nada mellor que a nosa propia sede. Así que sede todos moi benvidos e vos deixo xa coa primeira actuación que seguro vos vai a sorprender. É unha rapaza que nos vai a presentar hoxe o seu primeiro single aquí para todos, se chama Cristina Iró e nos vai a ofrecer dúas cancións. Entonces vos deixo con Cristina Iró. Dime tú por qué tuve que sufrir, dije algo que te...
Muchísimas gracias, Eiró. Muchísimas gracias a vosotros por invitarme, que bueno, esto me siento como en casa. Es que es tu casa. Sí, exactamente. Me voy a sentir muy mal ahora. Nunca mejor dicho. Muchísimas gracias por estaros aquí con nosco en este aniversario, y esperemos que ese brillar siga provocando que brille a tu carrera para el futuro. ¿Vale? Muchas gracias. Un mico guapa. Después de ver a Cristina Eiró, nos vamos a ir a otra Cristina, que es Cristina Aral. Acaba de la de ver cooperando precisamente con Cristina Eiró. Cristina Aral, ao mellor moitos de vos a coñeceredes, nos a coñecemos dende fai moito tempo, familia de artistas, por suposto, pero é semifinalista de Got Talent España. Ainda estamos pendientes se hai repesca, porque o mellor pode ser finalista de Got Talent España. Ela fai un estilo de baile, como comprobastedes, distinto, se chama popping, e de verdade é que disfrutade desto que nos vai a presentar agora Cristina Aral. Deseamos que haxas a repesca, non? Para a final de Got Talent, deixaches o nome de Ourense moi ben, e xa sabes que te queremos moito, así que gracias. Vamos a terminar a parte musical con un dos grandes músicos galegos a nivel internacional, como é o gaiteiro Óscar Ibáñez. Óscar Ibáñez, amigo da nosa entidade dende fai 20 anos, polo menos, creo que nos coñecemos. Él era xoven e eu tamén daquelas. Ahora xa crecemos, pero é un orgullo telo como amigo e, sobre todo, telo como un colaborador noso para este momento. Así que vos vou a deixar con Óscar Ibáñez.
Esta nosa música que nos fai, como non, bailar, nos enche de emoción e de delicia, como me enche a min esta noite tamén poder estar compartindo con vos esta que vai ser unha fantástica velada, dicía José Antonio, non os 25, pero polo menos eses 20 anos aí que nos coñecemos, moi agradecido, bo amigo, bo profesional, un grandísimo referente do noso folclore aquí en Ourense e en todo Galicia, en toda España y también muy reconocido internacionalmente. Así que feliz, feliz. Y voy a tocar una más de esas muñeiras de Oler para completar esta breve pero intensa y chea de energía actuación. Gracias a todos.
Bueno, moitísimas gracias a todos. Creo que xa todos temos unha copa de viño. E vos vou a contar algo que mellor non sabedes. Que Xumes dos Pinos empezou cunha gaita e cunha pandeireta. Eu solo tiña unha pandeireta que me comprara cando empezáramos a miña nai. Pero había unha persona que hoxe me fai moitísima ilusión que este aquí, que tiña unha gaita e que foi o que me acompañou nese primer momento, o primeiro día que naceu que Xumes dos Pinos, e xa temos aquí. Entonces Breogán Ribo, si está este, podes levantarte. Este é o culpable tamén de que todo houbera empezado este caballero. Entón, pero brindamos todos, pues parece todos que brindemos por ese primeiro día. Todos, por ese primeiro día de que Xumes dos Pinos, con dous rapaces de 16 anos, con unha gaita e con unha pandeireta. E por outros 25 e por todos vos que estades aquí. Moitísimas gracias. Felicidades. E a partir deste momento van a estar saindo unha serie de fotografías dos 25 anos. Vamos a comer con tranquilidade, disfrutar da velada e espero que o disfrutedes. Ao longo da noite haberá algunha que outra pequena sorpresa. De verdade, un millón de gracias por acompañarnos. Gracias.
incluso ahora unas proxeccións, porque tivemos multitud de felicitacións por estes 25 anos. Escollimos 4 internacionales que vamos a poñer, que nos mandaron, para que escoitéis un pouco, pues eso, desde Rumanía, desde Bulgaria, desde Serbia, desde Israel. Bueno, chegaron desde todos os puntos por todo o mundo, e escollimos 74, salvo unha que vai en inglés, o resto en italiano, e as poderemos entender. Il brani sono un travaglio davvero importante. Ecco perché sento il dovere, ma nello stesso tempo anche il piacere, di fare un particolare augurio al gruppo di Ourense. Un sodalizio questo che gode di grande prestigio internazionale, non solo per la bontà dell'offerta culturale che mette in scena, ma anche, e direi soprattutto, per il suo impegno sociale, perché riesce a fare del folklore uno straordinario strumento di incontro e di comunione. Questo è un aspetto molto importante, perché in un momento in cui in tante parti del mondo si cercano di alzare muri e barriere, a Ourense un gruppo di giovani costruisce ponti verso altri popoli ed altre genti. Ed è questa la vera essenza del folklore, un folklore che poi si manifesta in tante occasioni di arte, cultura e spettacolo, che va dalla musica alle arti, dai costumi ai canti, dai miti alla letteratura. Pertanto un augurio e un abbraccio sincero ad Antonio Ignaz, allo suo gruppo e all'intera città di Ourense. Auguri e saluti a tutti. Hello dear friends, hello Antonio, congratulations for your success. I know very well because I see many times your program, not only in Spain, in other countries and in Europe. And I see that all the time the public enjoys your program, your dance and music. I wish you many health and let more young people will be in the room. Dance is a mission. Congratulations for your 35 years. It's the bigger relay than to find a group of working 35 years ago. I know, it was some problem more than 20 years, and I'm really happy because my friend made a big job with one beautiful group. They represent Spanish culture around the world, and also it's most important the activities for the young people to have an idea how it's to protect tradition, how to the higher level of the national culture. Once more, thanks for the journey. Buongiorno a tutti. Sono contento che possa parlare del vostro gruppo di Spagna, questo gruppo di Ourense, dove noi abbiamo una grande persona che lavora per noi, per GE. Sono nato a conosci Antonio Ignaz, vicepresidente della nostra grande nazione IGE. Io sono contento perché questa federazione di Spagna è una persona importante del nostro gruppo IGE. Il suo gruppo, il vostro gruppo di Ourense, è un gruppo importante di tutte le federazioni mondiali. Complimenti per voi per questi 25 anni, quando voi faccio una grande anniversario qua della Romania e di tutti gli amici dell'Europa, di Francia, di Grecia, di Italia. Tutto bene per voi, per i vostri amici, per la vostra famiglia. Complimenti per la vostra attività e per il vostro super bellissimo programma, bellissimo costumi e bellissima musica. Complimenti e auguri a Antonio Ignaz, vi aspetto, vediamo
a molti programmi che ne facciamo in tutto il mondo. Complimenti e auguri per voi, per Orense e per vostro mondo. Quería empezar a mi intervención en este intre, recordando un poco a historia de Queixumel dos Pinos. Queixumel dos Pinos naceu, como dixen antes, ao principio, porque un amigo tocaba gaita en aquel momento na Real Banda de Gaitas da Diputación de Ourense, e eu, que tamén sempre fun un pouco culo inquieto, pois decidimos repartir unhas octavillas no Colexo Ben Xosé de Pereiro da Guiar para todos aqueles nenos que querían aprender a bailar. Nese momento fixemos unha primeira reunión, isto empezou no mes de abril, por iso o feito de facela neste momento, e tivemos unha primeira reunión ali no mes de xuño, onde hai unha persona que está aquí presente, como é Vicente Cachaldora, de Santa Marta de Moreiras, que anda por aí escondido, que debíamos de ser seis personas que nos reunimos naquel momento, e decía, esto ten que tirar para adiante, en verdad, Vicente, decíamos eso, ¿no? E aí empezou todo, ¿no? Empezou con esa ilusión. Pouco a pouco se foron somando. En ese primeiro momento hai xente que estivo aí. En ese primeiro momento estaba Rocío, bueno, os que están xoxe por aquí, Rocío, ¿no? Javier tamén, no, Javier creo que veo un poquinho máis tarde, ¿no? Sí, Javier creo que eres do ano 2000, máis ou menos 1999-2000. Estuve estudiando moito esta temporada, pero ao millón estou equivocado, ¿eh? E nese momento empezou Queixumel dos Pinos, ¿no? A xente do Concello de Pereiro da Guiar empezaron a confiar, a xente da Derrasa, o meu pobo, eu vivía ali, no centro do pobo, e a miña nai pues, tiña unha tienda en Ourense, e o meu pai era marmolista. Tiñamos un baixo onde, para empezar, tiñamos que a miña nai coñer unha escoba, limpar cada día para que os rapaces non lle collese polvo, e se lle ocurriu comprar, para separar das cousas que podían lastimar os rapaces, unha cortina de cor verde con unhos dragóns roxos que estaban ali, e ainda anda por aí guardada esa cortina. E así foi como se empezou, con unha pandeireta e con moita ilusión. Sí que é certo que xamais houbéramos pensado poder chegar a este momento, pero ao longo desta trayectoria nos fomos atopando circunstancias bonitas, especiais, xunto con momentos máis duros, como todo na vida, non? Pero que ao fin e ao cabo é o que crea e o que fai a trayectoria de un colectivo ou a trayectoria vital dunha persoa. Con 16 anos, 17, de feito, había xente cercana que incluso decía que estaba tolo, e decían a miña dai, pobriña de vostede, que o seu fillo non anda moi, moi alá. Daquela escollín un día, sin que a miña nai se enterase, salindo do instituto, pola mañá, me fun a Diputación de Ourense, sin cita e sin nada. Fun petar, me saiu Gerardo, creo que era daquelas, o secretario da Diputación, e lle dixen, mire, que eu veño a falar co presidente da Diputación. A cara del foi todo un espectáculo, de verdad. Claro, me dixo, bueno, pois pues espera aí e tal. E o cabo dun rato me ven decir, sí, lle vai a recibir o presidente. O presidente que está aquí en aquel momento, señor José Luis Baltar. Vaya narices, tiño, usted recibía un rapaz de hace 6 anos. Hai que votar, pero narices. E así me recibiu a primeira vez. Cheguei ali e lle contei un pouco o que queríamos facer. E a verdad é que sempre
digo, para mí, palabras realmente moi agarimosas, non só nese momento, sino ao longo de moitos anos das 25. E dicen que é de xustiza recoñecer as cousas. E en moitos momentos me deu consellos como se fose unha persoa moi cercana da familia. E creo que é de xustiza reconocerlo. Moitas gracias, José Luis Baltar Pumar. Como seguía sendo intrépido, me atopé con outra persona no camiño, pero en Santiago, como me dixeu, bueno, como me atendeu o presidente da Diputación de Ourense, vou a ver se en Santiago me atende alguén. E me atendeu, fui unha Secretaría Xeral de Migración, onde teño o secretario xeral, pero daquela era un señor que tamén me atendeu cos brazos abertos, don Fernando Manero de Castro, que tamén quedou alucinado, claro. Que, claro, eu xe me poño nesa situación, e eu intentaba contar o que estábamos a facer, e tamén me animou moitísimo a traballar e quería facer tamén ese recoñecemento a esa persona, porque nos momentos en que un empeza é necesario que a xente che dé consellos e che diga e che dé ánimos tamén. Entonces empezamos a traballar pouco a pouco, se foron sumando xóvenes, rapaces e apoio de pais, o apoio de moitos pais e de moita xente que se foi sumando e unindo a este sentimento de Queixumes dos Pinos, que sin o traballo deles, sin o traballo deles, sería realmente imposible. Quero acordarme agora de xente anónima, probablemente para moitos, pero moi coñecida para nós, que por desgracia hoxe non están connosco, pero que quero facer unha memoria, porque están alá arriba, no ceo, que eu son creente, e quero pensar que están alí, cada un que pense onde queira, e creemos que sempre nos estiveron mirando, nos estiveron axudando e nos están axudando. Javier, primo de Loli, que anda por aí, José Manuel, o pai dunha rapaza que se chama Tais, Raquel Santamarina, unha grande da cidade da cultura de Ourense, da cidade de Ourense, padriña da nosa entidade, da nosa agrupación, a pai, moita xente que hoxe non está, seguramente se envolvida en algún máis, pero fundamentales tamén para o devir de toda esta trayectoria vital. Seguimos avanzando con grupos, con xentes, se crearon proxectos e as institucións estiveron sempre coas portas abertas durante estes 25 anos para atendernos e na medida do posible escoitarnos, algo que para nós foi fundamental, pero sobre todo foi fundamental a laboura de todos e cada un dos rapaces, de todos e cada un dos pais que sacrificaron horas e horas para ensayar, para dar o máximo nivel posible, porque levaban con orgullo o nome de Ourense, non só aquí na cidade e na provincia, sino por todo o mundo. Eu sempre lles decía que non quero que ninguna sola gota de sudor dos ensayos ou das actuacións quede no olvido, que estén connosco a día de hoxe, non estén, pero que forman parte viva do corazón e da esencia deste grupo. E sigo pensando o mismo, que ninguna sola gota quede no olvido dese sudor e dese traballo para representar a música e o folclore galego. Así que pediría un forte aplauso para todos os membros dos 25 anos de Queixumes dos Pinos e as súas familias. Para rematar, quero si facer unha mención especial a unha persona. Creo que é de xustiza. Antes falaba tamén de xustiza, e se alguén merece o reconhecemento de toda esta labor, non é José Antonio Viñas Mira. Él solo acaba de ser de unha cara que se pon, que vai a falar, que vai a xestionar e que se enfada con nos ensayos e que prepara cousas, pero que fai o traballo que non se ve día tras día, aquela persona que chora cando eu choro, aquela persona que se preocupa incluso cando eu non me preocupo, e que é o verdadeiro motor desta entidade, porque é así. E con isto termino, é a miña nai, María Rita Mira Real.
Gracias de verdad a todos vos. Espero vervos en nos 30, nos 35 y nos 50 otra vez aquí a todos. Pasaremos lista y que xumes dos pinos durará mentre a xente queira que dure que xumes dos pinos, as institucións queiran que dure que xumes dos pinos e a nosa saúde aguante para seguir loitando. A continuación, lle cedo a palabra ao secretario xeral de Emigración da Xunta de Galicia, don Antonio Rodríguez Miranda. Moi boa noite, o proveito difícil despois destos momentos de emoción poder artellar algunhas palabras. Lóxicamente, se celebramos 25 anos, eu quero trasladar eses parabéns, ese feliz aniversario a esos 25 anos e a Secretaría Xeral de Emigración, da mesma maneira que cando José Antonio acudiu con 16 anos se lle abriron as portas, esas portas hoxe siguen absolutamente abertas para con esta entidade e con todos vos. Para min é absolutamente unha honra que Queixumes este neste momento a colaborar que a Secretaría Xeral de Migración. Queixumes non só leva 25 anos traballando cos nosos nenos e nenas, cos nosos mozos e mozas, empapándos desa forma de facer a cultura galega que temos particularmente os ourensáns. Hoxe, ademais de ter recorrido moitos países do mundo enseñando a nosa cultura e o folclore galego, os ourensáns debemos saber que temos a honra que Queixumes dos Pinos é unha entidade que en estes intres ten no seu peso, por decirlo así, na súa responsabilidade, non só ensinar a estes nenos e nenos de Ourense, sino que tamén é quen coordina todos os anos un programa da Secretaría Xeral de Emigración desde aqueles de Ourense que se chama Escolas Abertas. Escolas Abertas é un programa de especialización de profesores que enseñan cultura e folclore galego en todos os rincóns do mundo, en máis de 20 países do mundo. E cada ano, nestes últimos, durante o mes de xullo, véñense 15 días aquí a Ourense, con un capitán ao frente como coordinador, que é José Antonio, e con esta entidade que arroupa e traballa en conxunto cos millores profesores que veñen de diferentes partes de Galicia, pero aquí a Ourense, fórmanse durante esos días profesores de primeirísimo nivel que previamente eles tamén seleccionan para que ao longo de todo o ano enseñen a milleiros de milleiros de rapaces galegos e non galegos por todo o mundo. Por lo tanto, moitísimas gracias por asumir esa responsabilidade. Este ano, no mes de xullo, volveremos a ver porque temos esa nova responsabilidade. E agora, cando víamos as actuacións do principio, concretamente, pois, por exemplo, cando actuaba esta nena que o fixo excepcionalmente con esa voz maravillosa, ou a que bailou, estaba emitindo en directo esta manía que temos agora todos, ¿no?, de utilizar o Facebook Live e estas cousas, e logo con Óscar, e eu en ese momento ya en directo estaba recibindo felicitacións para que Queixumes dos Pinos desde Argentina, desde Uruguai, desde Brasil, desde Venezuela, desde Cuba, desde Estados Unidos e de México. Probablemente me quedara algún outro país que me estaba mandando, porque en todos esos lugares hai moita xente hoxe que sabe que é Queixumes dos Pinos e que fai Queixumes dos Pinos. E que cais nadie, nunca ningún dos seus membros estuvo nesos lugares ou nesos países. Pero, sin embargo, sí que o coñecen e é unha maneira tamén de coñecer o Ourense. Por lo tanto, moitísimas gracias por vosso traballo e gracias tamén porque seades unhos grandes embaixadores da nosa provincia e de Galicia. Moi boa noite. Palabra, vicepresidente da Diputación Provincial de Ourense, don Rosendo Luis Fernández.
muy buena tarde, saludos, que aproveite de señoras, señoras y señores, de toda mi máxima consideración, que están a todas las mías, seguramente. Por abarcar, señoras y señores. La verdad es que Pablo no me da la invitación, no puedo estar aquí como presidente, pero he tenido que agradecer, primero, la presencia masiva de toda la familia de Cristo de los Pinos, o difícil que es durante 25 años mantener una institución folclórica, musical y una auténtica escuela de jóvenes de la provincia de Ourense. Yo recuerdo la primera vez que vine, ¿no? Con 6 años, era mayor de edad, lo barrio de Couto, calle Zurbarán, puede ser. Y allí me quedó escrito das meninxes unha neniña que tendría daquela 12 anos, un día máis, Cristina e yo. Yo se cando aviso aquí, seré toda unha moza, pero estaba en aqueles momentos, está hoxe. Iso quer dicir, calo debe ter que son os finos primeiro para perdurar durante 25 anos. E segundo, algo debe ter que son os finos para esa idealización de que unha niña, hoxe, xa unha muller, este aquí cantando e dedicándonos a súa actuación. Efectivamente, que quere que se diga o Concello dos Concellos, como suma decir, como enseñou o presidente Baltar, porque así a Diputación do Concello dos Concellos sempre ten as portas abertas. E non quero ser pedante aquí, pero que debo aprender moi con José Antonio, porque vai por ali e sempre sale falando con que ten que falar, ou con o presidente, ou comigo. Porque o día venía unha bronca, e isto vai a anécdotas, porque presentou un proxecto e un proxecto malísimo. Todo hai que dicirlo, é verdade ou non? Xa mesmo, estaba aos 10 minutos ali, cerca de debería andar, e se lhe explicou por parte da funcionaria competente, e se lhe dixo, como presentas isto? Así de mal, e dixo, José Antonio, que as facilidades que temos da Diputación, cos vos funcionarios e eficientes que temos, como non veis, non é del, non é un problema del que non ten que saber de cuestións administrativas, ele sabe de cuestións musicais, de como educar os máis pequenos para que se pagan maiores en todos os seus males. Por lo tanto, sabes que están as portas abertas, aprendeses con 16 anos e sigues agora. E ten que ser así, porque que son meus finos é un auténtico embaixador de Ourense por o mundo. E podemos comprobar, cando en un momento dado, en un momento puntual, nos fai falta unha actuación en un determinado concello porque tiene un evento que trascende máis alá ou merece a pena por as certos criterios, se a Real Banda, que a primeira que temos ou a que acudimos, non pode estar porque está en outro lugar, temos en segundo lugar a que son meus filhos e nunca nos falla. Foi así, sempre está o quite. Como os vos toreros, está o quite. Por lo tanto, ainda que hai que felicitar a toda a familia de que son meus filhos, non cabe olvidar que José Antonio Viñas Mira e o auténtico líder e o auténtico capitán que capitanea e capitaneou durante 25 anos e os que non daré morena por vento folclore de Ourense, para o mundo, para España e para formar a los nosos pequenos. Nada máis, muchas gracias. Toma a palabra en delegación da delegada territorial, xefa territorial, delegada territorial da Xunta de Galicia, José Manuel Parto. Buenas noches a todos, señores y señores. En primer lugar, pues agradecerles un saludo al presidente de la Xunta de la Territorial, que por motivos extraordinarios no pudieron acudir. É unha honra estar aí con Cristo e os meus finos, é un placer ver o traballo que están a facer.
de la Junta estamos siempre también en cooperación para prestar el todo apoyo que sea preciso. Para mí fue una sorpresa de ir a Río Banco para trabajar yo todos los días en la provincia autonómica, en el centro de trabajo. Pero ahí quiero ver también cómo pues, ya yo tengo una gran idea para hacer un trabajo contra el trabajo de etc. Era una maravilla, porque el trabajo que se está ahí con rapaces, solidaridad y aquí, pues, cómo se canta, cómo se actúa. Pero sobre todo, un conflicto de trasladar el foro de las fronteras, lo que las servicios de inmigración, pues, a la UDESE, en la Galicia. O sea, digamos, con la camiseta de nuestro deseo, trabajar a prol do que se dito que o folclore de nosa esencia. Pouco que máis non queremos entenderos, sabes que contra sempre que a nosa colaboración estaremos a disposición do que queremos para cada vez. Moitas gracias. Toma la palabra o alcalde de Ourense, don Jesús Vázquez Zarazo. Bueno, buenas noches a todas y a todos, y voy a ser muy breve, porque ya está todo dito y le ha quedado el presidente del Parlamento por organizar este acto, ¿no? Entonces, yo, a más de lo que se hace dicho aquí, lo que significa la Fusión de los Pinos, hay un apartado que quizás hasta este momento voy a focalizar. Bueno, pues non mencionamos, non é que se quedéramos. E é que esta é unha casa aberta a todo o mundo, non? É aberta de eu non, coñecín a José Antonio, hai 25 anos, 7 anos, que eu coñecín. E o que sí teño claro é que a casa de Cosme del Pino, dos Pinos, é unha xa na anterior ubicación, na Rúa Zubarán, como aquí agora, neste barrio, pois a verdade é que é unha casa de todos. E o que máis me gusta é que ademais abre sempre esta casa. A todo mundo fai escasamente 4 ou 5 días. Estamos aquí precisamente para celebrar tamén pues, un 25 aniversario, neste caso, a asociación de senegaleses. Aquí estaba o cónsul general de Senegal no noso país. Pero si no, podemos hablar do povo venezolano, do povo brasileiro, do povo mexicano, ¿no? A verdade é que é un centro intercultural. De nosa forma parte, que da cidade de Ourense é da súa propia historia. Comenzou, non que o Concello Pereiro, pero leva xa moitos anos afincado aquí. A verdade é que é un gusto que ademais de aquí saia a xente non só preparándose para outros países, sino xente como Cristina, que aprenden de maneira rápida, non sei onde está localizada, neste cinto, al lado fondo, pero que sigue esa mesma práctica, por lo que eso chama as portas, abertamente, e gustaría esto, ¿no? A verdade que dá gusto, porque ao final está desaballando elevando o nome de Ourense de Galicia por todos os lados. Moita sorte, como diría o pequeno mil primaveras máis, non serán só 25 anos, non serán moitos máis anos, e moita sorte en esta andaina acompañados de todos. Moitísimas gracias. Coas palabras do presidente do Parlamento de Galicia, segunda autoridade de Galicia, don Miguel Ángel de Santa Galicia de Medina. Bueno, boas noites. Eu quixera, en primer lugar, felicitar a todos os da organización, os presidentes da organización de Xunta de Pinos, especialmente pois, a gran matriarca, a nai e a ti, José Ramón Matriarca, de Jesús de los Pinos, creo que é xusto reconocerlo. E eu tamén vos quixera comentar, levo unha semana de unhas intensas asambleas. O sábado pasado, entregado no Parlamento de Galicia as medallas á integración. Creo que era de xustiza reconocer
como muro de la inmigración. Máximo en una provincia que tiene una cara de la inmigración tan grande como nosotros. Fue un mandato muy emotivo, estaba ahí, yo estaba el secretario de la inmigración. Fue un mandato muy emotivo. Hoy también asistí a un mandato emotivo, que no fue, no recuerdo, el CENA, nuestra palabra reservada. Estamos viviendo intensamente por muchas emociones. Tengo que darles también las gracias por lo que preservades a nuestros folclores, a nuestra cultura, a nuestra lengua. Muy importante, tenemos una lengua propia, que a nuestra lengua somos capaces de llegar a nuestras ciudades a 300 millones de habitantes. No me vengan a decir la pequeña, le hablamos de preservada. Vos, como agrupación cultural, durante estos 25 años, aparte de guardar y conservar lo que hay en nuestra cultura, en nuestra raíz, en nuestro folclore, tenéis el mérito muy poco por la lengua. Y eso también quiero agradecer. Yo voy a decir muy bien de dos cosas. Una de no haber servido en medicina y otra de no tener un saberlo para mí. Pese por los esfuerzos que se hicieron en mi familia, que vengo de una familia de que tengo los hijos, que son pese a los esfuerzos que hizo Don Ramón, que era Don Ramón de la Cotara, que era el amigo de un pai, nunca fui capaz de soplar ni de tocar a nada. Lo cual me arrepiento muchísimo. Pero bueno, tengo planes de país a los esfuerzos. Tenemos gente que suele difundir esa nuestra cultura por todo el mundo, tienes un hombre que si ya se ve como te desenvolves, lleva a cabo después de esos años, 25 años más, de éxitos, de apoyo que facedes en prova de nuestra cultura, vou rematar pedindo xe algo. Tú demostraste que eres capaz de ir a cualquier despacho, traxe o despacho que se haya de avanzar, y aquí fue posiblemente o embrión de lo que hizo de los vivinos también. Entras a los despachos, habitualmente, una reputación, pero consigues cosas. Entras por un mundo adiante, en Rumanía, y consigues cosas. Tú sabes que en el mundo tenemos un acontecimiento importantísimo. A nuestro santo, yo soy su bebé, Pai Tocoticano, a ver si eres capaz de tener un papa aquí. Pues andamos todos. Pues porque te conmigo a eso, que si eres capaz de traer un papa, porque estamos todos esperando, porque yo eres capaz de cumplir. Buena noche a todos, que pasé de mi vida, a muchos éxitos.
Tengo que decir una cosa. Cuando uno se encuentra con que vienen de sorpresa gente que ha estado con nosotros, también hay más ahí, Noel, el niño, ¿cómo se llama el niño? Enzo, que han estado aquí, os puedo asegurar que es uno de los momentos más bonitos de la noche, por no decirles más. Muchísimas gracias por la parte. Thank you.
Otra. ¿Qué tal todo? ¿Bien? Bueno. Bueno, pues nada, entonces...